A quinta feira tomará o pulso da reforma de Salceda. A predición meteorolóxica anuncia, por primeira vez na semana, unha xornada seca en Mallón. Se Litos, Adrián e Matías avanzan nas súas respectivas tarefas, a reforma resultará nun éxito. Litos, que teremos a masa así a ver como vai, porque está a parecer algo mollada, non? Bueno, o ladrillo chupa ben, Eu creo que xa non chupa máis, Non, Está moi mollado. pois tira así, veña. Mira, joder, claro, son hora para ir máis, sí? Pois veña, máquina e a pintar. O equipo de reformas ten claro que hoxe recibiu unha bola extra e está disposto a estirala ao máximo. Home, hoxe que fai bon, pois hai que aproveitar. Acabar todo, o de 5 días, nun día. Coa inestimable axuda de Miguel dando servizo, os dous operarios puxéronse man a man coa máquina de revocar e a de pintar para cambiar no menor tempo posible a cor das paredes da propiedade de Conchi. Sen distraccións de ningún tipo, pronto o resultado comezará a ollarse en Soutelo. Vou poñer como un loco a buscar. Non quero saber nada de naide, que Adrián me vai facendo masa e sin parar todo o tempo. O pinche da albanelaría tomou a peito as críticas da propietaria e quixo demostrar de que pasta está feito. Cando Litos está en modo revocador total, non hai muro nin morteiro que se lle resista. Venga, esto está listo. Veña. Vamos como lo queda e acabar todo Dios. Eso é, que non te chaman bajo. Voume baixar, entón se acordaré eu só. E non teño problema ningún. Os que me chaman bajo, que veñan aquí unha semana. Aguantarte a ti, aguantar a Rosa, bueno. Sí, porque traballar é o de menos. Sí. A ti o traballo non te jode, o problema é aguantarnos a nós. Que veña, que veña. A formigoneira está ao máis alto rendemento e a máquina de pintar non deixa de fulminar botes. Nin tan sequera o maior punto débil dos traballadores parece desconcentralos. A ver, chicos, vamos a tomar un pinchín de tortilla. Quietos. Vamos comer un Veña, pincho. un pinchín de tortilla para dar ánimos. Veña, que ahora ven o sol e... No, no, no. ¿Cómo que no? A un día que sale o sol, Pero leva hai un chovendo toda a momentiño, semana. un momentiño. Chica masa. Son Que 5 no, minutos. Non di que non fago nada, pois aquí me quedo traballando, para que despois digan. Sempre hai pausa. Agora a tortilla. Elitos? Litos, nada, está, hoxe está. Ai, Jesús non estará incomodado comigo. Eu No. non lle dixen... A A ver, ele, le sí. chamei por ele. Dixenlle que... a ver, que o traballo faixe, está traballando moi ben, está se portando moi ben. Ele é por facerse ver, non sabes? Despois, si ven e que coma tranquilo, pois se lle pedirei perdón, A pero... ver, que deis sin marcha. Así. Por faina, Que deis sin marcha. fai máis. Se Pois non teño veña, marcha, anda. séntome. Pois, home, claro que tens que sentarte a comer aquí un cachín de tortilla, a ver. Bueno, na miña cabeza estaba dicindo, pero para que estás traballando? Vai-te comer a tortilla, descansa e xa se fará, cando se tiña que facer. Para comer son 10 minutiños, hai que encher a barriga, senón non podes que a máquina para darlle aí para arriba para baixo, que ali tens e de algo alto, eh? Bueno, Tens pois que... entón vou coller un cachín. O que hai que ter cuidado que as velutinas, que nos están poñendo de volta a media aí arriba. A ver se pica unha velutina e se teño escura perfecta para marchar. Ah, no, cuidado, tens que me deixalo xo feito, Está boa, A afouteza de Litos non ten barreiras. Cando o pinche se sinte pouco valorado, libera todo o seu xenio e comeza a botar por fora sen límites. No seu caso, morteiro de revocar. Quen deu tamén unha boa entrada ao chollo foi Matías, o que a tortilla lle deu folgos para pouco máis dunha hora. Litos, como ides? xa acabamos. Bien. Vamos comer? Como vamos ir comer? Mas todo o muro que cae, que queda por facer ou qué? Tirei así un pouco a cabeza, vin o muro que quedaba. Eu tuve por a punto de dicirlle que era mellor comer area e seguir traballando, porque... Tú que? Como vas pintando? Levo cara e media. Vale, cada xa avanzaches. Se pola tarde faz a outra cara e media, pois vamos, pero se non... Outra cara e media e outra man. E das pola tarde? Oh, Bueno, pois se acabo isto e vamos, ven. fun ver como iban e dixéronme que daba unha masada e ir comer. É que se vai a facer con esa trancallada do columpio? Iso é cosa túa. Pois despois levámoslo para ali e xa miramos. Moi Hai ben. que facer unha pouca máis e Venga, tomalo. imos comer, ó. Vamos, vou levar isto.
Coas forzas anovadas após unha boa papatoria, Litos, Adrián e Matías volveron ao chollo coas intencións claras. Rematar muros e o pintado nesta xornada de tregua. Non penso baixar da elevadora en todo o día. A vida de Litos e Adrián é moito máis real. A ver que me traes aí, Traio masa. Sí. Eu non sei como será isto. Que mira como se me escorreu ali, era todo agua. Joder, esa poñedura na bota a Mira, máquina. mira. Mira que dura está para a máquina esta. Esa xa non vai botar. Non a vai botar, ó. Pues sí que bota, Está bastante ben, a verdad. Se a blando, escúrrese todo. Se a poñedura na bota a máquina, Estou tendo un déjà vu, Parece mentira. Cando che levo máis me dices se está moi blanda non le dou posto, se está moi dura non hai que las tire. veña, prova ahora, verás. Vamos a ver que paparreta, fixen. Boa, ahora vai na llama eso. Fugiu aí. Fugiu unha pedra. Poderia acabar hoje ou teño que acabar o ano que ven? Mira, Paqui, como vai botar? Non terás que mirar cando faço o cemento. Home, tu vais ali a auga, non te apaches, é hora. A culpa é miña sempre. Vas lá. Asumo. E pai, como vai ahora? Dou cho probado, pero raspado, A ver, cando fai a masa así tan boa como ya fixen eu. Aprobado tamén, moi raspado, sería a cualificación de deixar o tellado de chapa de entrada da casa de Verónica tal e como está. Miguel, dime, vouche pintar esto. Ah, eu non sei, iso cousa da miña nai e miña irmán. Creo que falaron de quitarlo, pero eu non creo que fagan outra cosa. Bueno, ti pinta, cando viña a miña nai, xa o manda a quitar ou xa miraremos a ver que dice ela. Moi ben, gracias, Miguel. Mellor que quede pintado e xa veremos. Mas cando o chollo semellaba moi ben encamiñado, volveron os contratempos a Soutelo. Xa estaba acabando e empezou a fechar a máquina. Pero que pasa aí, Mati? Que pasa que pistola? Non vai, pinta por arriba e por abaixo. Con ben que íbamos. A ver, prova ahora esta, Mati. Limpamos todas as boquillas, non sei que lle pasa, que non dispare. Se non igual hai que mirar aí o filtro da pistola de estar trancado. Ah, el la saca por aquel lado. O filtro hai que sacar esta peza, desenroscar e saltos para aí. Logo dixo de cambiar o filtro, estaba moi tupido, pero la verdade é que non sei se será eso. Ten pintura aí de todos os colores. Saca ese filtro e limpo ben. A pistolita está moi ben, pero se cando se acaba de pintar non se limpa, pois despois, claro, pasa o que pasa. O Adrián comezou o día empezando facéndome más. Despois foi pasando o día, pouco a pouco, empezou a andar un lado para outro e ao final non me fixo máis máis e nem fixo nada. Que? Vais facer algo? Non vai, atrancouse a máquina, estaba aí todo atrancado isto, buah. Pois, hai rodillos aí na furgoneta, Se colleran un rodillo e colleran un pau, acababan antes. Que non vou pintar con rodillo, Litos. A miña foscadora tamén me rompeu a mañá en 10 minutos. Rompeuche? No, xa estaba funcionando. É raro que ti rompas, Fun botar a masa e vexo os dous ali limpando a pistolita, que se non sei que. Eu non sei canto tempo tuveron limpando a pistolita. Xa aí puxen teflón, xa tal, se non dou completa como antigamente. Aí arregláchela con teflón? Home, Aquela había que dar ben. ui, home, levades aí 2 horas para arreglar o tal. Como chegue Conchi por aí, vai vos poñer a andar. Que 2 horas? Litos, ti vai a enfoscar e deixanos traballar. Que mate, vai. Vai. Ahora parece que vai. Vai. Adrián enredou aí un anaco, pero a pistola funciona. Bueno, cando poñemos o columpio ese mate? Ainda me queda esta aí. E logo outra man. Por daquela acaba de darlle esta man, e despois poñémolo, voulle axudar eu mentes a Litos. E a segunda man darlle mañán, senón non acabamos hoxe aí. Isto é unha ruína todo, pero aquí sempre hai problemas. Carallo, indo a arreglaches ben, Pero aquí sempre hai problemas. Tens razón, que o arreglaches rápido.
é unha merda. Eu É o que é. creo que lle tens que meter máis teflón. Amanhã che máquina de pintura. Home, non ves que está pintando, mate. Pois agora amanhã isto, ven. Claro. O día que lle falte eu non sei como van facer, porque ou chaman alguén para que lle arregle as máquinas ou xa non falan nada. Ainda non imos acabar hoxe de enfoscar o muro. O permiso de queima non debeu chegar. Por sorte, Miguel, o mozo para todo, colleu a pá e o seu cuñado Isma e xuntos desfixéronse de toda a ramallada. Veña, Miguel, proba esta máquina, xa verás, que dixaxe que traballache desto. Sabes como vai? Vamos probar, vamos lle dar, sin medo. Isto é unha maravilla. De feito, vou comprar unha e todo. Sí, señor. Revistes nun momento. Vamos lle dar un pouco máis. Masa aí e vou por máis logo. Este cacho acabo eu. Mati, Dime, Adri. podesme vir botar unha man ali a traer o columpio, senón mañán ao final vai nos pillar o toro. A enxeñaría do mobiliario infantil corresponde a experto nestas cholladas. E aínda que a súa perna funcione a modiño, a cabeza trabállase sen pausa. Chamamos a Carles para ver onde poníamos o bambán. Como está ou a outro? Doutro xeito, case mellor, non? Así? Bloquea menos. Paralelo ao varado. Vale, pois daquela poñémolo aquí así atravesado. E así ainda lle queda sitio por ali para andar. Dixo que paralelo respecto ao muro de pedra, pues quedará ben. Presentámoslo no sitio e despois mandamos aí unha foto a ver se te parecerá. Vale. Pois veña, Veña, recuperarse. recupera. Veña, chao, chao. Abrazo. Xa podes ir pintar que agora xa me arreglo, mate. Moi ben, Adri. Este Carlos ás veces tamén ten cada cousa, ponse a fazer aí un columpio co de choio que temos. Ainda por riba teño que acabar de poñer eu. Polo menos Adrián pode rematar a montaxe ao seu ritmo e non ao ritmo que marca Miguel, que Litos non o soporta. Este Miguel pensa que teño uns brazos de Rocky. Pillou aí masa, botaba na foscadora sin parar, eu claro, non podía parar. Eu ao principio dixen, va, voume facer un pouco o chulo. No, que me vou a reventar, oh. Hai que traballar a metro, isto é a metro. Está matando. Sí, oh, pero... Ei, Os meus hola, braciños son Hola. pequenos, que pasa? Non me pare botar masa no cazo todo o tempo. Claro, estábamos lle metendo caña porque non iba a dar tempo a facelo todo, pero Lito perdeu fuelle. Bueno, ti eres? Miguel. Miguel. Home, o peor traballo que che podía tocar é ser o pinche de Lito. Pero que che pasa esta semana? Non sei, que se non me queres marcho. Litos non é o que me pasa a min. Acaba de chegar a obra. Se quer marcha. E a quen escuito berrando e queixándose? A Litos. Pero esta rosa que lle deu esta semana, que me dice que non valgo para nada. Tú sabes o que pesa a Manola esta? Non, como non a coñeche nunca, que vai saber o Non, que pesa. a verdade é que non sei o que Claro, pesa, eso pois, tens razón. Mira o muro para ir para baixo, que parece infinito o muro. A ver, infinito non é, pero certo que son moitos metros e que só che queda esta esquiniña daqui. Moi bo traballo. Gracias, págame máis. Hoxe ganaches o que cobras, outros días non. Preguntamos á xente que día non o gano. Son a jefa xa lle manda unha patada no cu. Que non se lle pode falar así á jefa. E ti, Miguel, que tal ves a obra? Pois van ben, os rapaces traballan, Bueno, e ti tamén, non? Polo que Bueno, parece, sí, pouco. manchado estás. Si, manchado, si. E ti moi ben, non? Xa lle daches a primeira man. Estou peleándome aquí coa máquina. Atáscase. Bueno, é que a pobre tamén leva moita caña, porque levas todo o día pintando, non? Claro, Sí. e non a limpamos, entón, claro. Ah, claro. A ver, non é problema da máquina. Igual hai que parar un pouquiño para darlle unha limpeza, vale? Como está a parte da la Adrián? Está colocando o bambán. Vale, pois nada, boa asunta a él. Ora, de repente, Rosa, protestame por todo, dicime que non valgo para nada, e Conchi, como foi vendo que traballo, pois, deféndeme. Hola, Adri. Hola, Rosa. Que? Que tal? Como nos aguantou o tempo, Sí, tamén falta facía, senón Carai, non acabábamos nin para a nótase. semana. Bueno, e ti colocando o bambán, fixo Carlos, non? Sí, quería deixalo hoxe tomado para que mañán te seco, supoño que o acabará Matías. O columpio debía ser o último se sobraba tempo. Ahora teño que dedicarlle aí unha tarde para tomalo e poñerlle as cordas e colgarlle aí o columpio. Buah. Bueno, e aparte desto, hai que mirar o que se vai fazer aí con ese pozo e con ese... non vai quedar eso todo así que... Home, evidentemente non. Esta parte ten que quedar un xardín bonito, acolledor. Rosa sempre é moi positiva e tira para diante. Pretende que pintemos a casa inteira, enfosquemos todos os muros e botemos o tellado dali e preparemos ainda a zona de xardinería, mas ainda, claro, Carlos non pode vir e fagamos ainda a carpintería tamén. Eso é inviable.
Hola, Conchi, que andabas por aí? Andaba aí por aí ás voltas un pouquiño. Estábamos falando ahora con Adrián que, claro, temos que botar man do recuncho e do pozo. Que idea